boa tarde a todos e a todas. Ben, o Grupo Parlamentar da Alternativa Galega de Esquerda anuncia, como non pode ser de outra maneira, o apoio a unha iniciativa imprescindible e necesaria que coincide en moitos dos argumentos dunha interpelación que tamén será debatida mañá e que, polo tanto, nos permitirá estendernos nos argumentos. O certo é que o Partido Popular, frecuentemente como único argumento para rebater os datos que demostran as consecuencias das súas políticas de recorte, pois soe tachar de catastrófico a quen os acusa e quen denuncia tales recortes. Pois ben, o caso que o pasado mércores, a CRUE, a Conferencia de Rectores de Universidades do Estado, que representa as 75 universidades de todo o Estado, denunciou exactamente os recortes en materia de investigación que está a levar o Goberno do Estado e o Goberno das Autonomías. Cito textualmente, para que non se me acuse de terxiversar as verbas da CRUE, dice: na investigación, o menor presuposto e a secuencia das convocatorias aplicadas polo Goberno de España e por algúns gobernos autonómicos teñen comportado un elevado recorte de consecuencias irreparables para moitos grupos de investigación. Este entendemento do I+D+I como un gasto e non como unha inversión contrasta coa política dos países máis avanzados. Supoño que os 75 rectores dos diferentes universidades do Estado son unha especie de radicais antisistema cando fan esta denuncia. Supoño que este goberno pensará tamén que son catastrofistas, pero non fan máis que describir unha realidade evidente. Galicia, neste contexto económico de crise profunda, está a reducir de xeito moi importante o seu investimento en investigación, cando o noso contexto europeo está precisamente a percorrer o sentido contrario. Un país como Alemania ten incrementado un 7% os seus investimentos en educación nos últimos tempos, e iso que realmente parte dunhas condicións, digamos que, cando menos diferentes. Mas en Galicia todos os indicadores, absolutamente todos os indicadores referidos ás políticas de I+D+I amosan un deterioro avanzado deste sector. Porcentaxe de PIB investido en investigación, gasto por habitante, número de investigadores, xa se dixo aquí, preto de 1000 investigadores menos, número de programas de doutoramento, grupos de investigación, axudas a proxectos de investigación, todos e cada un destos indicadores teñen baixado de xeito francamente alarmante. Vou me centrar en dous aspectos fundamentais e importantes, sobre todo por a súa cuestión de actualidade. Unha delas moi significativas foi a resolución das axudas a través de convocatorias en concorrencia competitiva para grupos de investigación. Grupos de investigación que moitos deles levaban traballando durante anos en determinadas materias de xeito riguroso e que viron como de xeito absolutamente inexplicado foron suprimidas as axudas que recibían. Dos 139 grupos de investigación que recibían axuda en concorrencia competitiva no ano 2012, no ano 2013 somente 91 puderon acceder a tales axudas. Son 48 grupos de investigación, 48 proxectos de investigación que desaparecen, que deixan de recibir axudas e, polo tanto, ven imposibilitada a realización da súa labor investigadora e que, ademais, van a ter na práctica imposible acceder en anos vindeiros a axudas en concorrencia competitiva porque, evidentemente, ou non ter participado en grupos de investigación este ano ou ano que ven, xa quedan evidentemente eliminados do baremo. As axudas axudicadas no ano 2012 para grupos de investigación e investigadores emerxentes foron, no 2012, de 20,6 millóns de euros. 2013, 13,7 millóns de euros, un 35% menos das axudas. Eso aniquila absolutamente todo o que son o tecido investigador do sistema universitario de Galicia. Pero se este aspecto é de por sí grave, non é menos grave o que ten feito o goberno galego cos grupos de investigación con cargo a proxectos do Estado, de universidade, de administracións internacionais e incluso de empresas privadas, a quen directamente lles foi a cartera e lle robou o seu salario, aplicándoles un recorte cando precisamente os conceptos retributivos non eran aportados polo goberno autonómico, sino por proxectos de investigación foranos. Algo absolutamente ilegal que mesmo ten recoñecido o propio valedor do pobo. Polo tanto, o goberno galego está a afogar, a bloquear
o sistema de investigación a nivel universitario, y esto vaya a tener unas consecuencias absolutamente lamentables para el futuro de Galicia, porque la política de investigación es la única que puede garantizar un horizonte de futuro, no solamente para Galicia como país, sino también para la economía y para los diversos sectores productivos. Insistimos, imos apoyar a iniciativa que presenta o PSOE, o Partido Socialista de Galicia, y esperamos que o Partido Popular faga o mesmo, se ten un mínimo de sentido común. Nada máis, moitas gracias.